A obra destinará o posto adicional para gastos sociais extraordinarios aos seus programas da cesta da compra, comedor sobre rodas e a vivenda de emerxencia social. A Deputación dotará o Concello de máis de 64.000 euros a estes proxectos. Esta mañá o Salón de Plenos da Pobra do Caramiñal acolleu a celebración dunha sesión plenaria extraordinaria na que se debateu a participación do municipio no posto adicional da Deputación da Coruña para o financiamento de gastos sociais extraordinarios. A concelleira de Servizos Sociais do municipio, Amparo Cerecedo, foi a encargada de afondar na proposta do goberno local. A proposta do Goberno é para financiar, someter a financiamento o que son tres programas sociais. Programas que teñen a ver co que son os coidados, cun obxectivo concreto como pode ser a alimentación ou o recurso habitacional, pero que sí que son programas moi transversais porque tamén sirven de apoio para outros que teñen a ver como pode ser con adiccións, desintoxicacións, con adaptacións e resolución de conflitos. E destacou que un dos programas está pensado para as persoas dependentes do municipio. E consiste no servicio diario de comida a domicilio que chamamos liña quente, e se chama liña quente porque é comida que se prepara e se sirve no mesmo día. Aínda que o obxectivo é facilitar o que pode ser o coidado, o que respecta a alimentación, pois tamén nos sirve para, por exemplo, comprobar que non haxa incidencias, porque non é a primeira vez que somos avisados de que non hai recollida de alimentos e temos que actuar en un domicilio concreto. Neste programa ten unha previsión de gasto de 34.000 euros. Outro dos programas incluídos na proposta municipal é a vivenda de emerxencia social. Nós neste Concello contamos con 3 vivendas de emerxencia social, 2 son propiedade municipal, pero unha terceira vivenda, que foi a primeira que puxemos en marcha, por certo, é unha vivenda que é alugada. Este é un recurso habitacional temporal. A totalidade de financiamento son de 76.800 euros, dos cales a Diputación financia 64.965, o Concello aporta sobre 4.800 euros e despois tamén temos unha aportación de copago, porque no comedor sobre rodas sí que hai un copago por parte dos usuarios beneficiarios deste servizo. Ademais de contar un ano máis coa cesta da compra, pensada para que familias e persoas vulnerables poidan manter unha dieta saludable. 3 programas sociais que tiveron o apoio do equipo de goberno. Que este ano a chega municipal incrementa dos 58.000 que eran o ano pasado aos 64.000 deste ano, o sea que, benvidos sean. Agradecer unha vez máis á Diputación que fan estes plans provinciais, porque a verdade é que son necesarios para os concellos. E, parabenizar tamén a concelleira polo traballo e por estos programas que se levan posto en marcha estes últimos anos e que, por desgracia, son necesarios na sociedade para acadar esa necesaria equidade social e igualdade social, e agradecer tamén a Diputación que poña estos recursos a disposición dos concellos. E tamén recibiu o visto bo do Grupo Popular. Finalmente, a proposta de investir os 64.965 euros do posto adicional da Deputación para gastos sociais extraordinarios nos programas Comedor sobre Rodas, Cesta da Compra e Vivenda de Emerxencia Social foi aprobada por unanimidade.